O Unión avanza firme cara á fase de ascenso tras gañar ao Amanecer. A Abanqueiro e Valiño mantéñense tras perder nos seus duelos e a Esteirana caeu por goleada ante o Bizoño. A 29ª xornada da primeira Futgal só deixou unha boa nova, o triunfo do Unión. Os rianxeiros seguen firmes no seu camiño para pechar a súa presenza no playoff de ascenso á preferente, mentres que o Valiño, Abanqueiro e Esteirana perderon unha bala para lutar polo seu obxectivo da permanencia. O Unión mantense como terceiro mellor equipo do grupo 5 despois de impoñerse no seu encontro ante o Amanecer. Os vermellos recibiron a visita dun dos equipos que está a xogar a permanencia na categoría e os visitantes presentaron batalla no Municipal de Vilas. Os rianxeiros tomaron pouco a pouco o esférico ata que pasada a media hora de xogo, Óscar Galván superou a defensa do Amanecer para inaugurar o marcador, 1-0 co que se chegou ao descanso. Os visitantes buscaron o empate, pero o Unión estivo máis certeiro e no 63 ampliou a súa vantaxe co 2-0, que xa sería definitivo. Traballado o triunfo dos dasados, que seguen impostos de promoción e con 6 puntos de marxe co cuarto, o Cordeiro. O Abanqueiro segue sen levantar cabeza e caeu en Vista Alegre ante o Campo Lameiro na súa sexta derrota consecutiva. Os visitantes non perdoaron e antes de que se cumpriran os primeiros 20 minutos de xogo xa mandaban no marcador. Os da Charca non foron quen de superar o muro levantado polos sextos clasificados, pero tampouco tiveron erros para que ampliaran a súa vantaxe. Ata que ao fío do final, o Campo Lameiro pechou o encontro co 0-2, que subiu o marcador no 87. O Abanqueiro pecha a xornada na mesma posición, 14º, e o 13º posto afástase en 5 puntos. Un caixón por baixo está o Valiño, que caeu no seu enfrontamento directo co Atlético Cuntis. Os locais tomaron a dianteira no minuto 13 e no 57 duplicaron a diferenza co 2-0. Pero no 76 o Valiño reduciu a distancia cun home menos, logo da expulsión de Alejandro Valiño no 70. Eso non foi o encargado de bater a portería rival e de dar esperanzas aos seus. Pero no 85 o Cuntis botou por terra as aspiracións de empate dos crucenses co 3-1. E a Esteirana complícase a vida para lutar pola permanencia, aínda que matemáticamente é posible, non depende de si mesmo despois de caer co Bizoño. Os locais apenas tardaron 5 minutos en inaugurar o marcador e antes do descanso os muradáns xa caían por 3-0. A falta de goles da Esteirana está a lastrar o equipo que marcou o seu último tanto o 7 de marzo na vitoria ante o Camariñas. Desta vez tampouco chegaron as dianas dos de Esteiro, pero o Bizoño volveu a celebrar no 90 o que sería o definitivo 4-0. A Esteirana segue última, hai en xogo 15 puntos e están a 11 da permanencia.